Punto 8 do orden do día e moción do BNG para solicitar a retirada do anteproceso de lei orgánica do Poder Judicial. Aquí hai dúas mocións, unha do bloque do PSOE, facémonos por separado consultas. Facemos o debate conxunto e depois unha votación individual. Esa caída de facer o debate conxuntamente e logo as votacións. Vale, pois procedemos. Ten a palabra o portavoz do BNG Sí, bueno, vamos a ver, vou entonces a tratar de resolver para que despois quede tempo suficiente ao portavoz do PSOE para fazer defensa da súa. Vamos a ver, o motivo principal polo que traemos dende o BNG a moción a este pleno é que estamos ante un novo ataque perpetrado dende o goberno central contra outro dos nosos dereitos fundamentais. É dicir, é un exemplo máis de como o goberno do PP aproveita a súa maioría absoluta no Parlamento Español para transformala nunha auténtica tiranía e atacar un por un os dereitos que como cidadáns e cidadás nos corresponden. Xa non se conforman solo con limitar o noso acceso a un ensino obrigatorio e gratuito, senón que agora tamén o que queren é limitar o noso acceso universal á xustiza ou a tutela a tutela efectiva dos xuíces e tribunais. E non é porque o digamos nós, é que este é un dos dereitos fundamentais que a propia Constitución Española recolle no seu artigo 24, esa Constitución Española que tan ardentemente defende o legislador que propón esta nova reforma. E dicimos isto porque este tampouco debe sorprendernos moito, xa que este proceso de limitar o noso acceso á xustiza xa se iniciou anteriormente co proxecto de tasas que introduciu o señor Gallardón. Entón, atopámonos agora con un anteproxecto de lei de reforma do Poder Judicial que o que fai é afondar na recentralización que se comenzou ao longo desta legislatura e faise como a todo, é dicir, legislase desde Madrid sin ter en conta a diversidade territorial do Estado. O que se fai é unificar a planta judicial reestructurando os órganos judiciais e ponse en perigo desta maneira o servizo de xusticia de proximidade á cidadanía. Que vai a levar isto? Bueno, pues isto vai a levar a que os galegos e galegas e, polo tanto, os moañeses e as moañesas teñamos moito máis difícil acceder ao servizo de xustiza. Pero que, ademais, é un anteproxecto que non hai por onde collelo, porque este deseño, esta nova reestructuración que se fai, parte de un deseño provincial decimonónico. O que queremos decir con isto? Pois que o legislador o que pensa é que o Estado español ten unha estructura social e poboacional semellante a que había aos principios do ano 1900 cando íbamos a vida ou a capital da provincia en carro de cabalos. E entonces o que fai é eliminar todas as instancias judiciais por debaixo dese ámbito e deixar únicamente os partidos judiciais, os tribunais de instancia provincial. É dicir, que dir adiante o que é este anteproxecto, todos os xulgados de paz e todos os xulgados de partidos judiciais que hai agora en casi todas as cabeceiras de comarca desaparecerían e simplemente quedarían pois no noso país, en Pontevedra, en Lugo, en Ourense e na Coruña. Para que se entenda ben, se este anteproxecto vai adiante tal como está, cidades coas características e coa poboación como teñen Vigo, Ferrol ou Compostela perderían tamén o seu partido judicial. Entonces, xa non hai nada que decir de partidos judiciais de cabeceiras de comarca como é o de Cangas ou os xulgados de paz que hai en vilas como en Moaña. Pero que nos preguntamos, é que acaso entonces o legislador non se dá conta que a distribución provincial é xa unha organización estatal que está superada? A calquera que se pregunte ou calquera de nós somos capaces de dicir que hoxe en día no noso país, por exemplo, a concentración demográfica faise normalmente nas comarcas costeiras. Por lo tanto, a esas comarcas costeiras con un elevado índice poboacional corresponderíalle, por lo tanto, ter un partido judicial. Pero claro, como a mensaxe está clara, non é iso o que se busca. O que se busca é non protestes, non denuncies, non intentes acudir á xustiza porque nos imos che por os maiores problemas posibles.
E non é que só nós esteamos en contra como organización política implicada co noso país, é que a maioría dos profesionais e das profesionais do ámbito da xustiza tamén denuncian o mesmo. Din que é unha oportunidade perdida na que se debería reformular todo o que é a estrutura judicial para acercala máis aínda a cidadanía, tendo en conta as novas modificacións demográficas, e o que fai é todo o contrario. Non, acabouse aquí un tribunal por provincia, por capital de provincia e fora. Por lo tanto, a que nos vai a levar esta nova idea luminosa do señor Gallardón? Pois vai nos a levar a unha xustiza moito máis cara, a unha xustiza menos accesible e, sobre todo, a unha xustiza que nos obrigará a cidadanía a continuos desplazamentos a nosa respectiva capital de provincia, co consecuente perda de tempo e o consecuente custo económico que isto vai a ter. Son esas, polo tanto, as razóns, ou algunhas das razóns polas que o BNG trae ao pleno esta moción, porque ademais entende que os moañeses e moañesas, como cidadáns e cidadas afectadas, debemos expresar conscientemente e rotundamente o noso rexeitamento a este anteproxecto, porque ademais, e de aí ven a proposta de acordo, debemos exixir ao Goberno do Estado que retire inmediatamente este anteproxecto de lei e ademais que transfira canto antes as competencias exclusivas da demarcación e organización judicial que nos corresponde. E o Goberno galego? Pois o Goberno galego debemos exixirlle a súa rotunda oposición á creación dos tribunais de instancia provinciais, a súa rotunda oposición á perda dos partidos judiciais nas vilas e, sobre todo, que se poña as pilas e que comece a tramitar as competencias que o artigo 20.2 do Estatuto de Autonomía lle concede. E, se me permiten, vou ler textualmente porque deixa ben as claras o desatino que supón este novo anteproxecto de lei. Porque no seu artigo 20.2 o Estatuto de Autonomía de Galicia di o seguinte: corresponde á comunidade autónoma fixar a delimitación das demarcacións territoriais dos órganos jurisdiccionais en Galicia, tendo en conta, entre outros criterios, os límites dos tradicionais partidos judiciais e as características xeográficas e de poboación, xusto o contrario do que pasará se se aplica este anteproxecto de lei. Pero claro, para reclamar estas competencias que o Estatuto de Autonomía lle concede, hai que ter un presidente do goberno que este implicado co seu país, con Galicia. Hai que ter un presidente do goberno galego que este implicado cos problemas dos galegos e das galegas. E o que temos é a un señor Feijóo que o que fai é pavonearse e enseñarse ben, porque o que está facendo é unha permanente oposición, pero unha oposición destas administrativas, para ver se o chaman a un postiño en Madrid. E para ter un postiño importante en Madrid, ou mesmo moverlle a silla ao señor Rajoy, o que hai que ser é máis español que ninguén. E para ser máis español que ninguén, hai que ter dúas cousas claras. Primeiro, como dixo Esperanza Aguirre, ser moi amigo das touradas, e despois, aínda por riba, non reclamar ningunha sola das competencias, porque iso é moi nacionalista e entonces iso non che vai permitir triunfar en Madrid. E por último, pensamos tamén que debemos exixir que o goberno galego faga ou cree un grupo plural que deseñe un modelo judicial flexible e baseado en criterios de funcionalidade e non horario. Por lo tanto, a proposta de moción que trae a este pleno o Grupo Municipal do BNG contempla o seguinte acordo que paso a ler. O BNG solicita do Pleno da Corporación Municipal a adopción do seguinte acordo. 1. Dirixirse ao Goberno do Estado a fin de solicitar a retirada do anteproxecto de lei orgánica do Poder Judicial aprobado polo Consello de Ministros que inclúe unha organización judicial baseada na existencia dun único tribunal de instancia de ámbito provincial. B. O impulso dunha reforma en profundidade da organización da Administración de Xustiza que implique a transferencia a Galicia
da competencia exclusiva sobre a delimitación da demarcación e planta judicial e permita acometer unha revisión que asegure o mantemento de partidos judiciais nas cidades e os municipios de maior poboación e aqueles que sexan cabeceiras de comarca. 2. Dirixirse ao Goberno galego a fin de reclamarlle a. Que manifeste a súa rotunda oposición á implantación dos tribunais de instancia provinciais, á supresión dos partidos judiciais nas vilas que son cabeceiras de comarca e que demande do Goberno do Estado español a súa retirada do anteproxecto de lei orgánica do Poder Judicial. B. Que inicie os trámites para a solicitude, consonte disposto no artigo 20.2 do Estatuto de Autonomía de Galiza, das competencias para a demarcación e organización judicial de Galiza. C. Que se cree un grupo de traballo para a definición dun modelo adecuado ás particularidades sociais, territoriais e demográficas de Galiza, que conte con representación dos grupos parlamentares, dos concellos, das organizacións representativas de todos os operadores judiciais, que sirva como base para a negociación co Goberno do Estado español e que, cando menos, teña en conta os seguintes criterios: o respeto ao dereito á tutela judicial, o acceso universal á xustiza, o achegamento da xustiza á cidadanía, e todo isto con base nun modelo judicial flexible, con criterios de funcionalidade e non orgánicos. Bueno, o Partido Socialista tamén presentou unha moción ao pleno neste mesmo asunto, na que reclamamos case un pronunciamento de rexeitamento a supresión dos partidos judiciais e dos xulgados de paz. Unha vez máis, o Partido Popular no Goberno do Estado volve a facer un ataque frontal aos cidadáns en materia de justiza. Parece que ao señor Gallardón non lle foi bastante con aplicar unha lei de tasas judiciais que son disuasorias e restrictivas para a maioría dos cidadáns polos seus importes. Non lle chegou con paralizar os procesos de modernización tecnolóxica que estaban a piques de aplicarse nos xulgados e tampouco lle chegou con paralizar a creación de prazas e postos de traballo. Agora, o Partido Popular volve a atacar aos cidadáns mediante a supresión dos partidos judiciais, creando tribunais de primeira instancia nas capitais de provincia, así como a eliminación dos xulgados de paz. Parece que falando deste tema que nos colla todos un pouco a desmán, pero cabe recordar que se isto siga adiante, moitos dos nosos veciños que agora mesmo se trasladan a Cangas para hacer trámites terán que desplazarse a Pontevedra. Todos vemos as comunicacións que hai entre Moaña e Pontevedra que non nos permitirían, a moita xente non nos permitiría facer certo tipo de trámites. Tamén hai que recordar que xestións que ahora mesmo se fan no xulgado de paz de Moaña, como poden ser trámites de nacementos, de funcións e matrimonios, desaparecerían. Incluso está barasando que eses trámites que agora mesmo son gratuitos para a maioría dos cidadáns poidanse establecer algún tipo de tasas, algún tipo de cobros, se pasa a mans de registradores, que é o que se está planteando o Goberno do Partido Popular, e que sean os registradores os que fagan estes trámites. E se non fora pouco, o alcalde de Moaña leva un ano calado sobre este tema, porque a vostede, señor Cervenza, non lle poderá sorprender o posicionamento do Partido Socialista, porque cando isto se iniciou o debate, alá polo 7 de maio de 2013, este grupo, sabendo que non había plenos, que non se estaban celebrando os plenos neste concello porque había unha protesta das preferentes subordinadas reclamando que se solucionara o tema da súa estafa, presentou polo rexistro do concello un escrito no que se requería actuacións e non palabrería do equipo de goberno. Fai un ano que o Grupo Socialista solicitou ao alcalde que actuara con celeridade e que non esperara moverse cando os servicios estiveran pechados, que editara unha resolución e convocara a todos os grupos para mostrar o rechazo á privatización do registro civil e que se fixera unha aposta dende o Concello de Moaña polos xulgados de paz. Unha vez máis, este escrito non sei onde quedou, porque o Grupo Socialista non recibiu resposta alguna, nin por parte do alcalde, nin por parte de ningún membro do goberno. Por iso agora, se naquel momento igual vostede se hubiera pronunciado, ou se vostede se pronunciara como fan outros alcaldes en prensa, que din que incluso do seu partido, que din que están totalmente en contra, vostede só se limita a decir que vai a esperar a ver que pasa. Ou vostede non pode esperar a ver que pasa, porque a ver que pasa igual é que unha vez que se aproba a lei que os cidadáns de Moaña teñen que ir a Pontevedra, que se peche o xulgado de paz e que o Partido Judicial que ahora mesmo comarcal que hai en Cangas non exista. Por iso presentamos esta moción para que vostede se pronuncie, sobre todo para que vostede se pronuncie, que vostede se molle co seu partido, e porque nós creemos que a xustiza non se pode alonsar da cidadanía, senón que hai que darle un clima de proximidade. Canto máis, se trasladamos todos os servicios para a capital de provincia, o que se vai facer seguramente é que moitos cidadáns por distanciamentos e incluso pola lei de tasas que se vai aplicada, moitos cidadáns deixen de facer certos trámites, igual iso é o que queda a administración.
Entón, dentro do Partido Socialista apostamos por unha xustiza de proximidade, unha xustiza que podan acceder calquer cidadán con poucos recursos e con calquer medio de transporte sen ter necesidade de dispor. Por iso, presentamos ao Pleno a adopción dos seguintes acordos. O primeiro punto, rexeitar calquera medida da agrupación que supoña un prexuicio para os veciños de Moaña e a súa comarca e que conleve a un afastamento dos servicios públicos que se prestan aos cidadáns. Segundo, instar ao Goberno de España a retirada do texto proposto da Lei de Demarcación e Planta Judicial e ao mantemento da actual distribución dos partidos judiciais. Terceiro, instar ao Goberno do Estado ao mantemento dos xulgados de paz dos municipios, recoñecendo a súa contribución á paz social e á boa convivencia veciñal. E cuarto, dar traslado deste acordo tanto ao Ministerio de Justicia, aos grupos parlamentarios dos Congresos dos Diputados, Presidente da Xunta de Galicia e o Presidente do Consello Xeral do Poder Judicial. Dentro do Partido Popular estamos de acordo en que non nos podemos permitir o luxo na situación que estamos en que Moñequeira se xulgado de paz, xa que aí serán diferentes trámites. Tamén en que se siga mantendo os xulgados de Cangas, que é onde vamos todos a realizar os trámites e se temos algún subdependente ou o que sea. Que é unha iniciativa do Partido Popular, significa unha continuación dunha iniciativa que comezou co goberno anterior, non co goberno popular, non nos digo eu, vino ela a falar. Entonces, porque os judiciais tienen sentido no século XXI, non se pode señalar que tenemos tratado con unha carga mínima, hai máis que 50 kilómetros de autosocial. Eso é algo que non se pode permitir el país, aunque vaticinou que calquera deputado que se preste non vai consentir que se toque partidos judiciais da súa provincia, pero hai que facelo. Para exponer a terceira gran reforma, tribunales de instancia recurriu a esta provincia, Ourense, María na región de Ourense. En lugar de haber juzgado 1, 2, 3, 4, 5 de justicia de Ourense, debería existir un tribunal de primeira instancia de Ourense, con 5 xueces. Cada vez que se crea unha unidade judicial hai que apartar un juez, un secretario de transacional. Iso non ten sentido. Quiero decir que isto, empezó anteriormente, no queremos decir que estemos de acuerdo con que se quiten los posiciones judiciales. Desde el Partido Popular sí se hizo una moción desde la Xunta, se pidió un informe a la Xunta con el tema de los partidos judiciales y se le mandó un informe en el que se decía que, que lo que se quería en Galicia era que las 7 ciudades gallegas que construyeran tribunales de instancia. También se demandaron para definir la futura planta judicial se han tenido en cuenta criterios relacionados directamente con las características socioeconómicas, geográficas, poblacionais, redes de comunicación e transporte inversor realizado por la Xunta de Galicia, a hora de construir e dotar as sedes judiciais que a día de hoxe existen nas 4 provincias galegas. Foi un escrito que se mandou para que tiveran en conta en todo ese sentido a demografía de Galicia, que é bastante dispersa. Ten en conta que é algo que se necesita nestes momentos, que non se pode decir vamos a quitarlo, vamos a querer destratar a toda a xente. Entón, nos estamos de acordo en que se teñen que seguir mantendo estes servicios e que non disminúan ningún aspecto. A ver, dúas cousas, señora conselleira. Vamos a ver. Se é certo que isto non é unha idea deste goberno actual, senón que ven do outro, que entón son ustedes máis inútiles do que pensaba. Digo, ustedes o grupo que sustenta o goberno actual, porque sin de por riba, o que fan é gobernar de acordo as iniciativas dos outros, e que entón isto xa é ratán, non? A ver, ou teñen ustedes iniciativas propias, ou non. Unha cousa é que vostedes non estean de acordo con isto, e entón se realizan. Pero veña de quen veña, se vostedes siguen con isto adiante, porque lles interesa. E a segunda cousa, a ver se non me interrompe, quero dicirlle
que tampouco vamos a tragar con aquilo de mira, aquel que vai ao médico e dixe mira, que non che que cortar dúas pernas e os dous brazos no, que só che vamos a cortar dous brazos non nos vale con que despois poñan tribunais de instancia tamén as 7 cidades galegas. Queremos os tribunais de partidos judiciais de cabeceiras de comarca como mínimo como existían hasta agora e ademais porque así está recollida esa peculiaridade no artigo 20.2 do Estatuto de Autonomía. Entón, se están de acordo, están, pidan, exixan as competencias e logo xa podemos decidirnos aquí no noso país que é o que deberíamos ter feito relativo a todas as cousas que son de primeiro interés para nós. Nada máis. A ver, señora concelleira, vostede, como sempre, recurre a medias mentiras, medias verdades, falando de certas declaracións. Primeiro, o Partido Socialista, eu non vou a ser que justifico o Partido Socialista en Madrid, porque creo que está recoñecido o meu carácter profundamente localista, que o Partido Socialista é un pouco independente en certos aspectos, pero... Podo responderle? Digo, porque como mínimo educación. Por outra parte, podo decirlle que iso foron unhas declaracións. O Partido Socialista non presentou ningunha proposta de demarcación ni de modificación das plantas judiciais. Son unhas declaracións. A iniciativa está presentándola o Partido Popular. Así o señor Gallardón, día sí e día non, salta na prensa abanderando este tipo de iniciativas, que ele debe pensar, pensábamos que era o máis progre do seu goberno, resulta que é o que está máis a extrema. Iso é o que pasa co Partido Popular. Por outro lado, me pode decir a data na que vostede enviou ese escrito a Xunta de Galicia? Vostede antes dixo que vostedes instaron a Xunta de Galicia. Que desde la Xunta le pidieron... A data dese... Pues no te lo sé decir. Pero non ten registro, iso non ten registro de entrada, é unha conversación coloquial. Digo no porque vostede non sei se coñece ou non o escrito que sí que ten presentado o Partido Socialista dende maio do ano 2013, un escrito que non recibiu ninguna resposta por ese goberno, como tantos outros que están aí guardados en caixóns. Por iso é bo o acordo que se adoptou hoxe, que coa carta a partir de agora vai ter que responder a certas cuestións, incluso dos grupos da oposición que presentamos escritos e parece que non lle interesa. Por iso queríamos saber en que data se recibiu esa resposta e se non la pode facilitar, porque máis que nada, se dende maio de 2013 estamos esperando unha resposta por parte do equipo de goberno, unha resposta e un pronunciamento por parte do alcalde, creo que como mínimo, se vostede fai un seguimento dos escritos que entran neste Concello, como mínimo é pasar ese tipo de respostas aos grupos que temos escritos presentados con registro de entrada, que como entran as cousas no Concello, con registro de entrada e con registros de saída, non a través de correos electrónicos. Son declaraciones hechas tanto por Ela fala de barrio. En las que las declaraciones que hacen referente al partido judicial son declaraciones que me pasaron porque me puse en contacto con él. Entonces, no te puedo dar el informe porque yo no lo tengo. Te digo, lo que se dijo, lo que están diciendo ellos y lo que se va a transmitir, lo que digo que no quiero dar el informe. Yo no te voy a cobrar los preferentistas. Sí. Pasamos a votación. Sí, vamos, porque... ¿Votos a favor? Espera, que hai que votar las cosas. Por separado, primeiro Primero que votamos a Berengan. non foi a que está... Votos a Berengan. Está se equivocaron. A ver, levantad a man que por unha vez non pasa nada. Pasamos a segunda votación. Votos a favor da moción do Partido Socialista. Dámosles un aplauso. Pasamos ao punto 10 da orden do día e a moción contra a aplicación do Rebeldes, esos son rebeldes. Ten a palabra